A deste ano é a primeira edición da Festa do Albariño de Cambados tras ser declarada como de interese turístico internacional. Para garantir que a celebración transcorra con total normalidade, vais incrementar a seguridade do evento. En total, 500 axentes traballarán durante a festa. Ese número de reforzos que se vai producir pois vai a ser un pouco na liña de manter a seguridade no municipio. Haberá novidades tamén no dispositivo dos concertos de Fefiñáns. Os accesos á praza van mudar para incrementar a seguridade durante as actuacións. Esas 5 entradas da praza de Fefiñáns pois se mantiñan como accesos e saídas e, bueno, por recomendación da Garda Civil, pois entendemos que ao mellor hai que deixar solamente unha portada e acceso e as outras de saída para poder pois configurar un pouco o que é a seguridade nesa zona. Esta mañá tivo lugar a Xunta de Seguridade previo ao inicio da festa, na que os diferentes corpos puxeron en común o dispositivo do evento. A subdelegada do Goberno en Pontevedra reiterou o compromiso das forzas de seguridade do Estado coa seguridade de grandes eventos como Albariño. A seguridade é unha precondición para a celebración de todos este tipo de eventos. Tanto a Garda Civil como a Garda Civil de Tráfico, o subsector de tráfico, van a pôr a disposición do Concello de Cambados, no termo municipal de Cambados, operativos especiais moi superiores aos que se desenvolven en calquera outra época do ano. Con todo, agardas unha festa tranquila. Quizá llama un poco la atención que durante la celebración de la fiesta, pues hombre, lógicamente algunas infracciones, pues se multiplica la población y eso hace pues que evidentemente destaque y sea un pico durante ese periodo. Pero bueno, dentro todo de una normalidad que se consigue gracias a la coordinación entre las distintas administraciones. Un posto de mando avanzado será o encargado de coordinar todos os corpos efectivos. Estará instalado no cruce das avenidas de Madrid e Vilariño.